Ao longo da súa historia, a Catedral de Santiago foi un espazo de creación artística no que se foron plasmando as principais transformacións da arte europea. Entre mestres anónimos e talleres de sona, algúns nomes propios deixaron pegada na colección da catedral, converténdose en figuras clave para entender a evolución da pintura en Galicia. Un dos primeiros en destacar foi Juan Bautista Celma, quen traballou entre os séculos XVI e XVII na reconfiguración barroca da cabeceira da catedral. A este autor débese, ademais, a introducción do manierismo a través dunha serie de 5 táboas nas que se representarían os misterios gloriosos e da que se conserva un exemplar ilustrando nas dúas caras a resurrección e a adoración dos magos. Xa no século XVIII, a pintura compostelá tivo un protagonista indiscutible, Juan Antonio García de Bouzas, quen ao longo de 4 décadas traballou para a catedral realizando grandes lenzos, policromando esculturas e incluso colaborando na decoración da fachada do obradoiro. A súa pegada na colección pictórica queda patente en obras como o Santiago Sedente, pero a súa relevancia trascende o ámbito compostelán, xa que se lle atribúe a configuración dunha escola galega de pintores que continuaron o seu legado, como Domingo Antonio de Uzal, Manuel Arias Varela ou Gabriel Fernández. O século XIX trouxo consigo unha nova sensibilidade neoclásica da man de Gregorio Ferro, formado na Real Academia de Bellas Artes de San Fernando. O seu monumental lenzo sobre o pasaxe evanxélico da muller adúltera é un exemplo da súa mestría na composición e modelado das figuras. A comezos do século XX, a catedral acolleu o traballo do artista compostelán Modesto Brocos, que, tras percorrer importantes centros artísticos de Europa e América, plasmou o seu estilo ecléctico no gran tríptico sobre as tradicións do apóstolo Santiago en Galicia. Tamén desta época destaca Juan Luis López, principal referente da chamada xeración do XVI e responsable do último grande encargo pictórico da catedral ata a actualidade, o Tríptico de Pentecoste, co que introduce unha linguaxe pictórica contemporánea na colección catedralicia.